Galicia estase a converter nun destino turístico moi demandado, tanto que cada vez son máis os rostros coñecidos que elixen a nosa comunidade para descansar, actores, modelos ou o seleccionador nacional, Luís de la Fuente, que se achegou ata a Costa da Morte esta fin de semana. Tras gañar o Mundial de Fútbol, o seleccionador nacional Luís de la Fuente elixiu Fisterra e a zona da Costa da Morte para pasar o seu descanso de vacacións nesta fin de semana de agosto. O que nos decía que quería vir a Fisterra porque o seu pai era mariño, pasaba por aquí polo faro de Fisterra, polo cabo de Fisterra moitas veces, ele non había estado, bueno, pues, tuvo o seu momento aí de soledad mirando o faro de noite, mirando o mar. A intención dele é volver no inverno. Volverá a un destino turístico que non pasa desapercibido entre aqueles rostros coñecidos que utilizan as súas redes sociais para promover os encantos da nosa comunidade. Esther Expósito deixouse ver por Lugo, concretamente por Viveiro, de onde a súa nai é orixinaria. Neste caso, resaltando a natureza tan característica dunha zona que mesmo cos ceos grises gusta aos visitantes por tratarse de todo un refuxio climático. Aquí, ao final, estamos nunha temperatura máis cómoda, hai sitios onde te podes escapar, irte a unha playa, estar ti casi solo. Moitos me dicían, pero si voy a la playa e non tengo que coger sitio ni nada, e podo pasear e estar yo solo, sin nadie que me saque fotos, sin nada. A marca Galicia Calidade tamén destina a eso, e o que fai é que trae xente de todo tipo para poder estar cómodos.